Poden os cartos, o poder ou o amor chegaran a ser máis importantes que a familia. Poderías chegar a traicionar a túa namorada, a teu irmán, mesmo a teu pai, apenas por diñeiro. Sen dúbida, esta é a situación máis complicada que me enfrontei ao longo desta vida miserenta. Mas como poden rematar así? Como non me decatei antes? Ela, condenada Samantha Wolf. Non sempre foi así. Os meus devanceiros emigraron desde Italia, pero os meus irmáns e máis eu criámonos aquí na cociña do inferno, en Manhattan, nunha humilde casa teigada de alegría e esperanza. Fomos felices de vez, e aínda que non posíamos moito, a familia era o todo. A morte separounos. Primeiro finou a nosa nai, mas foi a morte do noso pai o que acabou coa nosa unión. Os meus irmáns e máis eu escollemos camiños moi distintos. O meu irmán pequeno, Wesley, sempre foi un bohemio. Sempre con esas trangalladas na cachola do amor verdadeiro. Porco patético, sen ansias de ser ninguén na vida, pai foco, malvivindo cas esmolas que lle tiran pa que non siga tocando esa ridícula frauta. Cando o noso pai faleceu, o meu irmán maior Walter púxose a traballar e xogou ben as súas cartas investindo en varias propiedades en Manhattan e vivindo así de renda. Iso sí é ser práctico. El era o máis listo dos tres, ou polo menos, iso cría. Eu, pola contra, aprendín a sobrevivir nas rúas. Despois de moitas malleiras, dadas e recibidas, acabei formando parte da mafia. Roubos, extorsións, secuestros, asasinatos. Era e é o único que coñezco desta vida miserenta. Dicíame il violinista. Encantábame o que facía, non tiña medo, non tiña piedade. Gozaba co meu traballo. Supoño que por iso estou aquí. Está claro que o destino non está carente de ironía. E teña a oportunidade de ser o teu verdugo. Polo teu crime, pola túa traición, esnaquizacha a nosa felicidade, o noso soño de voler ser unha familia. E valo a pagar. Tras 20 anos sin falarnos, Walter invitounos a súa boda. Xuntámonos para montarlle unha despedida de solteiro. Foi unha esmorga memorable. Parecía que as cousas podían mudar a mellor. O día da súa boda, cando vin aparecer a noiva vestida de branco, deu-me no fuciño que as cousas non ian a sair ben. O seu xeito de moverse, sabía que nos traería problemas. Sabía que era o fin. 3 meses despois da boda, o meu irmán Walter, un porco varil, faleceu en extrañas circunstancias. No seu funeral, só éramos 4. Triste final para un porco con tanta fortuna. E como non, ela heredou-no todo. Como non o vin vir? Desde o momento en que ollei a súa cínica cara soupen que algo ia pasar. Mas nunca imaxinei que chegaría tan longe. A asasinar, condenada a loba do inferno. Decidido a destapar todo isto, puxeme en marcha e vixiei os movimentos de Samantha onde ía, con quen se vía. Mas un día descubrín algo que fixo que se me detivese o corazón. Estaba a seguir a Samantha unha calexa escura e vino. Estaba a darlle os papéis da herdanza e as escrituras da casa de Walter a alguén. O individuo saíu das sombras para bicar a Samantha e deixou ver o seu fuciño de cocho traidor. Sí, podríamos esperar de calquera persoa deste mundo menos de ti. Irmán, por que o fixeches? Volvíamos a estar unidos. Realmente non quero saber a túa resposta. Solo quero vingar a morte de Walt e librar ao mundo dun porco noxento. Ninguén che botará en falta. Espero que atopes a paz ardendo no inferno. Por favor, piedade, Wilfred. Sou o teu irmán, sou o teu irmán.
manda, carallo. A loba foderon. Estaba tan pendente do meu irmán que non a vin chegar. Non cheirei esa recendo a maldade pura. A miña asesina, unha loba. Quen o diría? E agora, irmán, estás a pasar máis perigo que comigo. Samantha! Agora recollerás o que sementaches. A fin de contas... A todo porquiño e chego, seu Samartiño.